asínase o acordo básico pola saúde na área sanitaria de Vigo, que establece unha fórmula para evitar que a apertura do futuro daquela novo hospital público en Vigo que estaba prevista para 2012 destruíra emprego en Povisa. Daquela, o proxecto do novo hospital público garantía atención a toda a poboación da área sanitaria a través dunha única porta de entrada. As persoas que traballan en Povisa acadaron con este acordo de 2006 un compromiso da Administración Galega para o mantemento de emprego, porque en este convenio, en este acordo, establecíase. A partir deste acordo, Povisa será responsable única do incremento da plantilla, salvo no caso de que sexa froito dun acordo coa Consellería de Sanidade para garantir a actividade e a calidade dos servizos concertados. E, por tanto, a Administración comprometíase co emprego existente a 2006 e facía responsable a Povisa neste acordo, que tamén asinou Povisa, das futuras ampliacións de personal. En marzo deste ano, nun encontro entre o portavoz do Partido Popular, señor Figueroa, e a dirección de Povisa, con un gran despliegue mediático, anúnciase a intención de Povisa de realizar unha importante ampliación das súas instalacións ao abeiro dun posible negociación dun novo convenio que, segundo a propia Povisa, sería por 10 anos e con mellores condicións que o actual. 135.000 tarxetas, poboación adscrita, e 600 euros por tarxeta. Este anuncio pon en riba da mesa algunhas cuestións. No BNG acatamos e aceitamos o acordo de 2006 de manter a carga de traballo que había en 2006 para Povisa, incluso en canto entre en funcionamento o novo hospital, pero entendemos que un concerto normal sen poboación adscrita pode cumplir este compromiso. Pero non parece que teña moito sentido animar a unha ampliación dun hospital privado cando están a construir o que vostedes denominan o maior hospital de España. Tampouco parece razoable, conselleira, que se comprometan por 10 anos con Povisa, por 10 anos a partir de agora. Que pasa, non teñen previsto abrir restos 10 anos o novo hospital? Non vai supoñer a apertura do hospital ningún cambio no convenio que van a asinar agora mesmo? E, por último, as cifras que coñecemos de Povisa non son boas, señora conselleira, non son exemplares porque nin son unha aposta polo emprego estable que estaba tamén no convenio que asinou, o acordo que asinou Povisa, e, dende logo, non son ningún exemplo da asistencia. Por iso entendemos que é necesario que nos explique. Vai ser un convenio por 10 anos? Medrará o custe por tarxeta que están dispostos a pagarlle cando está a baixar o que está o custo por tarxeta nos Sergas? Incluirá o compromiso de ampliación? Moitas gracias, señora Bouza. Moitas gracias. Ten a palabra para respostar a conselleira de Sanidade. Moitas gracias, señora presidenta. Boas tardes, señorías. Bueno, a Xunta de Galicia foi consciente, e somos conscientes, da necesidade de dispoñer dun novo hospital para a área de Vigo. Fixemos todo o necesario para que este sexa por fin unha realidade. De feito, neste momento, calquer persoa pode comprobar o avance desta obra, desta nova infraestructura en Vigo. E iso, a pesar da dificultade económica que atravesamos e de que ao inicio da legislatura, no ano 2009, non dispoñíamos nin dos terreos necesarios para a súa construcción. En menos de 2 anos, fixemos todos os trámites necesarios para realizar a expropiación dos terreos e licitar esta nova infraestructura para que os vigueses teñan o seu novo hospital público no menor tempo posible. Esta é unha das obras de maior envergadura en España e a máis importante de Vigo nestes momentos, como moi ben ustedes, señoría. Unha gran obra que avanza según o previsto e cumprindo os prazos. Como xa se comunicou repetidamente, a duración das obras será de 31 meses, dende o seu inicio, e a súa finalización está prevista para finales do ano 2013, ca posta en funcionamento no primeiro trimestre do ano 2014. Nese momento, os vigueses contarán cunha gran infraestructura sanitaria pública que, xunto co recursos existentes, conformarán un sistema multihospital para dar a mellor resposta ás necesidades dos pacientes. Pero tamén, como vostede moi ben dixo, existe un acordo, un compromiso firmado en Vigo no ano 2006, acordo básico pola saúde na área sanitaria de Vigo, que establece que Povisa vai a continuar como un hospital xeral. Nós cumprimos estes acordos.
respecto do concerto actualmente en vigor, que foi asinado no ano 2000, cunha vixencia de 10 anos, decir que está prorrogado mentras se confecciona e se acorda un novo concerto. Nos ERGAS vimos a traballar niste novo concerto desde ano 2010, cunha proposta de duración de 6 anos e cunha posibilidade de prórroga de 2 máis 2 anos, como é preceptivo normativamente. Como vostede ben indica na súa pregunta, seguimos traballando, polo que non podemos precisar neste momento o contido que vai a ter o concerto ao seu remate. Con toda seguridade, será un concerto que asegure as mellores prestacións en servicios aos cidadáns e pacientes, enmarcado no compromiso de xestión eficiente e de cumprimento dos mesmos obxectivos aos que están sometidos os centros da rede do Sergas. Isto sí, unha vez que o novo hospital este en funcionamento e tal como quedará establecido na Lei de Garantías para todos os galegos, os cidadáns de Vigo poderán exercer o seu dereito á libre elección de centro hospitalario. Polo tanto, Povisa terá que competir como calquera outro centro hospitalario da rede. Moitas gracias. Moitas gracias. Réplica da señora Buza Santiago. Grazas, presidenta. Mire, conselleira, Povisa un exemplo do peor da colaboración público-privada. 5.555 persoas están a agardar por unha operación en Povisa, 187 días de espera media. 694 persoas están agardando dende hai máis de 12 meses por unha operación en Povisa. En termos absolutos, é o peor hospital da rede. E en termos relativos, sobre o número de tarxetas que ten, aínda peor. A poboación adscrita a Povisa está sendo tratada en este momento de forma desigual. O que vostede nos di sobre o convenio é que a esperanza que esta xente tiña de que cando entrara en funcionamento un novo hospital iban a ser tratados igual que o resto dos galegos polos Sergas, está botada ao lixo. Que vostedes están dispostos a garantir a través dun convenio as ganancias de unha empresa privada por riba da cidadanía galega de ser atendida en igualdade de condicións no sistema público sanitario. Vai ter, señoría, señora conselleira, 135.000 tarxetas adscritas, porque unha cousa é que teña unha derivación por concerto normal, aínda que sexa como hospital xeral, e outra cousa é que teña poboación adscrita. Como se vai a escribir a xente? Como van a garantir as 135.000 tarxetas adscritas? Como é posible que veña vostede aquí a decirnos que non nos pode informar de como está convenio cando hai máis dun mes que salen vostedes na prensa co xerente de Povisa dicindo que vai a facer un investimento millonario para ampliar o hospital porque xa sabe como vai ser o convenio? Que pasa? Cree vostede, como conselleira, que ten máis dereito o xerente de Povisa a coñecer as condicións do convenio que o Parlamento galego, que a cidadanía galega? E esa vostede, a defensa que fai vostede da sanidade pública en Galiza, esa é a transparencia que vostede demostra, que o seu goberno demostra? Ten vostede unha nova oportunidade para decirnos en que condicións está vostede a negociar o convenio con Povisa. Moitas gracias. Réplica da conselleira de Sanidade. Mire, señoría, o que eu podo decir é que cando se remate o concerto, cando se firme o concerto, estará garantida a asistencia a todos os pacientes que queran ir a Povisa cos mesmos niveis de calidade e de seguridade que nos centros dos Sergas. Os cidadáns de Vigo terán dereito a elexir onde queren ser atendidos, si no Hospital de Povisa ou no Hospital Xeral Novo de Vigo, cando se poña en marcha no ano 2014.